baixo. Cada vez que se nos embarcaba o balón, lo portamos do outro lado e tínhamos que xogar os chinos a ver que resultaba. Bueno, podes parar, Bueno, toda a sección ten luces e sombras. E todo o reloxo parado dá ben a hora dúas veces no día. Eu creo que faltou dinamismo e faltou interese, desde o meu punto de vista. Tampouco dibuxo un escenario caótico, nin fago leña da árbore caída. O mellor cóstame identificalo, pero probablemente identificaría a campaña de Santiago Negro, a campaña contra a violencia de xénero que sobardou os lindes do propio concello e asumiron outros cargos municipais. E o peor creo que podría localizarse, entendo eu, en moitos ámbitos, pero eu focalizaría no ámbito da educación, porque fallar tres veces no concurso de comedores, deixar na estacada aos traballadores e traballadoras da Escola Municipal de Música, inserirse no traballo dos coidadores da Xunta de Galicia, dicendo que é o que teñen que facer, cando non é competencia municipal, facer que os pais do Colexio de Monte dos Postes tiveran que poñerse eles a traballar para facer a súa biblioteca escolar, podría seguir, pois, creo que foi o peor, a Consellería de Educación. Bueno, o primeiro sería pactar con outras forzas políticas o pacto polo rural, dende logo facer tamén unha auditoría municipal, e isto, bueno, o do pacto rural sería mesmo antes de chegar ao pleno da moción de investidura. O de auditoría teria que ser definitivamente nada máis chegar, e despois, evidentemente, sería un plan de mobilidade, porque creo que o grande reto do futuro de Santiago é a mobilidade. O meu non é un proxecto de cidade, porque Santiago non é só unha cidade, é todo un concello no que hai un importante ámbito rural. E entón eu diría que nós queremos facer unha proposta para veciños e veciñas. As aspiracións que temos, evidentemente, a chegar á corporación, e non só iso, sino que en función da correlación de forzas, ser decisivos para marcar a línea de actuación política. Hai algo que é máis ambicioso que ser alcalde, que é gobernar esta cidade, este concello, vamos, creo que é importante. Temos unha única línea vermella, que é a que mencionei antes, para poder contar con nós hai que aceptar o pacto polo rural, pero tamén con aquelas forzas políticas que signifiquen progreso e avanzo social para o noso concello.